Comunidade de Compostela Inserta ven xa de unha historia máis antiga, no? Porque nós o que fixemos foi na Plataforma polo Emprego, que é a entidade que promove Compostela Inserta neste momento, pois xa polo ano 2006-2007 empezamos a valorar o tema das empresas de inserción. De feito, empezamos realizando, como fixeron outras entidades, realizando traballos determinados con personas que tiñan difícil acceder ao mercado laboral co NIF da propia, co CIF da propia asociación. Aí dimos o paso para a creación dunha empresa de inserción que de feito pois empezou a funcionar desde o ano 2008, primeiro co nome propio da Plataforma polo Emprego, logo aínda tivemos outro nome que se unos anos que nos chamamos Limprega, e logo xuntamos aí dous aspectos, o da limpeza e o da recollida de aceite vegetal usado, que son as dúas actividades principais, e foi cando cambiamos o nome de Compostela Inserta, que foi por aí polo 2015, non? Entonces realmente é longa a historia porque nos a reflexión esta de que era necesario dar o paso para as persoas en situación de exclusión social a crear empresas como un pouco para que o mercado laboral non estivera tan lonxe por un lado e logo para facer de ponte, para facilitar que logo esas persoas puderan acceder a unha empresa normalizada sin problemas, pois que era imprescindible, digamos, que ensayaran o, tamén esa inserción con un modelo que fora unha empresa como as outras, aunque con esas características especiais, non? O sea que realmente foi unha cousa que tivemos clara e que fomos bastante pioneiros en Galicia, solo Cáritas de Ourense promoveran aquel momento outras dúas empresas, non? Nós temos convenios con diferentes concellos bueno, con Compostela e coa zona de Compostela e incluso zonas que están un pouco máis lonxe para o tema de recollida de aceite vegetal usado, porque esa foi un pouco unha das cuestiones que promovemos desde o principio, por dous elementos fundamentais. Por un lado, porque se trataba de unha cuestión que era doada, entre comillas, para persoas que viñan de situacións de pobreza e de exclusión social, o tipo de traballo, pois eso, manexar unha furgoneta, este tipo de cuestións, e por outro lado, porque estaba nun campo que entonces xa empezaba a ser importante, que era o campo da reciclaxe de residuos, o que hoxe chamamos economía circular, non? Entonces, un pouco esa foi a base. Despois, tamén nos viñamos dedicando, unha parte da empresa viñase dedicando cando nos xuntamos a limpeza, entonces aí xa tiñamos un nido de traballo e por eso continuamos por esa línea. De feito, pois ahora mismo é unha línea que potenciamos, que intentamos potenciar, limpieza de locales públicos de concellos, de institucións, tamén de outras ONGs ou entidades sociais, non? Que é unha forma tamén moi interesante de colaborar para eles. E, bueno, esas serían un pouco as dúas líneas, pero tamén abrimos outra de portes, diferentes portes, porque, bueno, nos un pouco o objetivo dunha empresa de inserción é conseguir o máximo traballo posible. Nos temos unha furgoneta, temos unhas persoas para traballar, entonces pois nos dá igual un pouco o traballo que facemos, entre comillas, quero decir, é o máximo traballo posible, e entonces, bueno, pues tamén nos abrimos a isto, sobre todo a través dos contactos coas administracións, bueno, para que nos reserven contratos e para que de alguna maneira nos teñan en conta de forma especial para realizar este tipo de traballos, ¿no? Entonces, bueno, esas tres líneas de traballo serían as fundamentais. Máis significativo das empresas de inserción desde o punto de vista de calquera outra iniciativa de economía social, incluso de economía en xeral, e que non teñen un obxectivo finalista, non? Nos contratamos a persoas
que se chaman persoas en inserción, que teñen que ser persoas certificadas pola administración pública, que son persoas nesas condicións para non poder contratar a ninguén que nos pudera interesar en algún momento, pois son persoas que están certificadas, son persoas que proveñen normalmente das entidades de referencia, es decir, que neste caso son persoas que traballan nos servicios de orientación, formación, etcétera, da plataforma polo emprego, as que, digamos, entre esas persoas seleccionamos, logo nos certifica os servicios sociais, que é un proceso que é bastante laborioso e que esperamos que ahora con unha reforma se poida facer máis rápido e máis eficazmente. Entonces, esas persoas teñen un tempo limitado, que en principio a lei estatal establece 3 anos para ter esos contratos en inserción, porque a idea é que esas persoas non queden na empresa, sino que logo den o paso a un centro, unha empresa, digamos, ordinaria, porque a empresa ten que ser un pouco ponte, non? E por outro lado, ten que deixar libre para outros, non? Porque se solo collemos os primeiros, bueno, pois esos ven porque traballan, pero nos necesitamos a empresa como ponte para que esas persoas cheguen á empresa ordinaria. Eu creo que é a característica así fundamental das empresas de inserción, que somos empresas ponte, e que logo que trabajamos con colectivos e persoas en situacións ou con especiais dificultades de inserción, non? Entón, eu que levo moito tempo en isto, sempre digo que a empresa de inserción, digamos que é o mellor dos sistemas de integración social que existen. Bueno, non sei se a nivel mundial, pero por lo menos no Estado español ou na Unión Europea é o mellor de todos, porque durante un tempo, que pode ser 3 anos ou pode ser algo menos en función de como sea a situación desa persona e da súa propia disposición, nese tempo, digamos que esa persona experimenta a realidade de un traballo que é real, o que lle obliga, digamos, a entrar en un tipo de dinámicas que temos todas as persoas traballadoras e que hai outro tipo de persoas en situación de exclusión social que non teñen habitualmente, como pues, ter que comer a unas determinadas horas, con un cierto ritmo, ter que estar a unha hora determinada para traballar, en fin, saber que un traballo hai que acabarlo, que non podemos deixarlo, bueno, son las 3:20 ya me voy e queda a medio limpiar la oficina, quero decir que este tipo de cousas que igual para nós serían como moi lógicas de entender, hay que realizarlas, ¿no? Y además no es un cursillo en el que nosotros decimos estas cosas y quedan ahí, es algo que se experimenta y que se vive, con lo cual es un paso muy grande porque ellas tienen realmente a experiencia real de un traballo. Luego es un traballo remunerado, bien remunerado, porque as empresas de inserción traballamos con os convenios do sector, con lo cual aí non hai ningún tipo de remuneración diferente. A propia actividade laboral ten unha parte entre un 20 e un 30% da xornada laboral que é de formación complementaria, pois o mellor, non sei, sacar un carné de conducir, hacer un curso de carretilla, ou preparar as probas de competencias chave, ou a eso por libre, o que queiras indicar, ou cousas relacionadas co propio traballo. Entonces ten esa parte formativa, ademais, e, bueno, a experiencia un pouco que temos non sei que eso cambia un pouco a vida das persoas, ¿no? Por eso digo que realmente unha experiencia moi interesante, creo que de momento incluso pouco difundida para o que debería ser entre as entidades sociais, ¿no? Porque realmente genera auténticos procesos de inserción. Nos falamos moitas veces nas entidades sociais de inserción e de procesos de inserción. Damos incluso datos de inserción por aí a todas partes, pero realmente inserciones reales de personas, quiero decir, que cambien su vida de verdad, que no sea algo para 3 meses, que luego volvamos, que sea un ciclo que se repita ahí, pues se da pocas veces. E nas empresas de inserción se dá, pode darse e eu coñezo casos nos que se dá, non? Entonces, de alguna maneira, eso é o principal que ten as empresas de inserción.
eu creo que o impacto nos temos feito así a nivel estatal e creo que ahora a nivel galego tamén se está facendo un estudio de impacto desto, non? Así en términos numéricos o impacto é bestial porque estamos falando de que unha persona que percibe, imagínate, un risga, ahora un ingreso mínimo vital, con otro tipo de ayudas, pues puede ser una persona, una familia que en términos puramente económicos, digamos, le esté costando, entre comillas, su Estado cada mes, pues imagínate sobre 900 o 1000 euros, por lo menos. Vale, pues entonces es que aforramos esos 1000 euros y que esa persona, ademais de aforrar esos 1000 euros que invertimos no seu desenvolvemento social, pois gana máis de 1000 euros, porque efectivamente ya con el salario mínimo ganaría más de 1000 y pico euros, con lo cual convertimos a esa persona en una persona que cotiza la seguridad social, que paga os seus impostos e que además ten unha capacidade de consumir superior a que tiña, ¿no? Entonces, si cuentas esto por el número de personas, pues o beneficio é enorme, ¿no? Que pasa? Que o impacto é relativo, porque ahora mismo en Galicia yo creo que estamos en torno a, no sé si hay alguna más últimamente, pero como 13 empresas de inserción, no todas están activas en estos momentos na asociación, no que haiga, creo que estamos 10, 9 ou 10, a maioría, e claro, nosotros movemos en torno a 100 y pico postos de traballo, que en términos, digamos, absolutos, pues son poucos, non? Entonces, realmente, o reto que temos é que o impacto se xa maior, pues generando máis empresas de inserción e logo que as empresas de inserción tamén se seamos capaces, que é outro reto que temos, pues de xenerar ciertas economías de escala, non quedarnos solo en facer actividades pequenas que al final implican a poucos traballadores, sino ser capaces de dar o paso a outro tipo de actividades, pois a través de convenios coas administracións públicas, a través tamén de participación en concursos con outras empresas grandes que poden reservar unha parte dos contratos, bueno, buscando vías para que o impacto sexa maior, porque todavía en Galicia pois é relativamente pequeno, bueno, porque en xeral quizá todo o mundo da economía social nese sentido, pero porque aquí todavía non existe hai moitas entidades sociais que non acaban de dar ese paso cara a creación das empresas de inserción. Antes non te dixen que unha das características que teñen as empresas de inserción é que teñen que ser promovidas por entidades sociais sin ánimo de lucro, que además teñen que estar registradas, teñen que ter un tempo de registro, teñe que valorarse digamos, os obxectivos da asociación concuerdan con esa actividade, é dicir que ten, digamos, esa eiva de que solo pode ser promovida por empresas por entidades sociais, que para nós é importante, porque o que non queremos é que se metan outras entidades privadas neste campo, non? E claro, isto tamén limita hasta ahora o capital social tiña que ser máis do 50% tamén de entidade social, agora incluso na reforma que se está, porque ahora hai un cambio no decreto a nivel galego e tamén se está cambiando a lei a nivel estatal, que esperemos que cambie o ano que ven, e aí incluso se está falando de un 100% para asegurar ben que estas iniciativas se sean promovidas por entidades sociais. Pero como son promovidas por entidades sociais, ten que haber entidades sociais dispostas a promoverlas tamén, e aí é onde a veces pues, veñen os problemas, ¿no? Para recortar ese impacto, para que non para conseguir un maior impacto social. Foi fundamental, non? Nos empezamos a EIGA, creo que empieza no 2007, 2008, xusto nese momento éramos 3 ou 4 empresas as que estábamos, hubo tamén un proceso
de crecemento de AIGA, con un pouco indo cara adiante e cara atrás. Eu fui un presidente moitos anos de AIGA, digamos, en ese proceso, e logo, pois, fuimos consiguiendo nos últimos anos pois que a asociación tivera máis presencia pública, máis presencia tamén a nivel administrativo, a administración autonómica colaborou neste senso de promover a asociación, conseguimos tamén que a maior parte das empresas de inserción estén na asociación e eu creo que ahora sí que estamos en un momento, despois de unha etapa así de nacemento bastante longa e difícil, sí que estaríamos xa nun proceso de expansión, de extensión, digamos, de participación. Tamén é importante que este recoñecemento, digamos, das empresas de inserción no ámbito da economía social, que isto non sempre estuvo tan claro. De feito, cando empezábamos, nosotros non éramos economía social, ni se nos consideraba así. Entonces ahora parece que tamén este paraguas da economía social de fondo pois nos está axudando nos cos digamos, as entidades que representan os centros especiais de emprego, por exemplo, temos bastante cousas en común e entonces o feito de estar xuntos, o feito tamén da creación do Foresgal, o Foro da Economía Social Galega, tamén axudou moito a esta coordinación. Entonces, como creo que o conxunto da economía social, a IGA estaría ahora mismo en unha etapa de lanzamento, de promoción de empresas e tamén que as empresas da IGA pois cada vez se sean maiores, teñan máis capacidade de contratación, etcétera.